Non quero de aquí marchar. Terra dos meus avós é o canto que a madriña do Festival do Viño da Ribeira Sacra dedicou a Monforte na inauguración. Terra que levo alá por onde vou con todo orgullo do mundo. 25 adegas da denominación de orixe participan na terceira edición desta cita. Polo seu compromiso, polo seu esforzo e pola súa colaboración. Porque gracias á súa xenerosidade imos poder disfrutar dun evento que proxecta a calidade e a excelencia dos nosos viños nun mercado moi amplio. No Paseo do Malecón, na Ribeira do Cabe, están representadas as 5 subzonas da DO. Na zona de Belesar, na subzona do Miño. Temos unha bodega familiar, elaboramos sobre 10.000 litros de mencía e 3.000 litros de godello. A de Amandi pertencen ás viñas desta adega de Doade. Intentamos plasmar nos viños o que é a terra, non? Onde realmente están as viñas, non? Entonces, intentamos facer un pouquiño os viños casi por parcelas, para que cada viño sea distinto e que poda ter a súa historia, non? Que poda contar a súa historia, o propio viño. O Festival de Monforte é o colofón das mostras vinícolas que se celebran noutros concellos riberáns. Puede venir algún distribuidor, puede haber alguna operación en venta de vinos, pero para eso para lo que es bueno, para marketing. Un auténtico escaparate para o selo Ribeira Sacra. É que temos que salir, temos que dar a conocer, está clarísimo. Es un vino rico, está muy bien, entonces pues el primer día aquí de la Feria del Vino, disgustándolo y muy bien, todo perfecto. Os brindes cos viños destas terras sagradas sucedéronse ao longo da primeira xornada. Ata mañá, sen dúbida, haberá máis catas, gastronomía, artesanía e concertos.